Bueno, moi bons días a todos e a todas. Desculpade polo cambio de hora que vos foi avisado. Non sei se con moita antelación, pero, como sabedes, onte estaba prevista a nosa chegada de Fitur. Tuvemos que volver para Madrid, coller o medio de transporte máis próximo que tiñamos para chegar con algo de garantías. Tamén tivemos retraso, por iso que pido vos disculpas de antemán. Na Xunta de Goberno, que tamén tivemos que retrasar, igual que as comisións que vimos de celebrar agora, pois demos luz verde a preto de 2,5 millóns de euros para convenios con concellos, para o fomento do emprego, do deporte, do turismo e o benestar social. O detalle, hoxe aprobamos os primeiros recursos do Plan Máis Provincia para o ano 2026, preto de 135.000 euros para Forcarei. Lanzamos as axudas para bens e servizos en eventos deportivos cun orzamento de 220.000 euros. Demos luz verde ás axudas para financiar o financiamento das oficinas Inforías Baixas por 280.000 euros. Aprobamos o programa Máis Convivencia de excursións para o 2026, dotado con 300.000 euros, e, ademais, activamos a contratación da reforma do dispositivo eléctrico de Príncipe Felipe cun orzamento de preto de $500.000 euros. E, por último, demos luz verde a 2 convenios. Un co Concello de Ponteareas e outro co Concello de Pontevedra por valor de máis de €1.000.000. E comezamos e facémolo cos primeiros recursos que diriximos no ano 2026 aos concellos ao beiro do Plan Máis Provincia, porque hoxe aprobamos 135.000 euros para que o Concello de Forcarei proceda á contratación de 6 persoas desempregadas. Isto na liña 3 de fomento do emprego. Así que, en menos de 20 días, desde que puxemos a disposición dos concellos 85 millóns de euros do Plan Máis Provincia 26 e 27, xa estamos distribuindo estas primeiras achegas. Unhas achegas que, como dicía, 135.000 euros, onde Forcarei vai poder contratar 6 persoas desempregadas para a conservación e funcionamento de bens e servicios municipais. Falamos de un peón de recollida do lixo, 2 condutores de tractor e operario de servicio, 2 oficiais de obras e un peón forestal. E despois de falar de deporte, de turismo deportivo en Madrid, seguimos a facelo na casa. En concreto, falamos da convocatoria das axudas para financiar bens e servicios en eventos deportivos na provincia de Pontevedra neste 2026 por un importe de 220.000 euros. Lembraredes que a semana pasada falaba da concesión, daba conta da concesión dos recursos da segunda convocatoria destas axudas correspondente ao ano 2025, que sumados aos da primeira sumaron 220.000 euros, que se repartiron entre 266 entidades. Pois ben, ano 2026, mes de xaneiro, xa estamos lanzando as deste ano. Foi un éxito, ese éxito provoca que lle demos continuidade, que incrementemos recursos e, de entrada, 220.000 euros que se procede a ampliarse, incrementarse noutros 220.000 euros neste ano 2026 e que, igual que o ano pasado, vai a ter 2 liñas. Unha primeira destinada a adquirir bens para entregar a aquelas persoas participantes nos eventos. Aquí falamos de medallas, de trofeos, de equipamento deportivo básico como poden ser as camisetas conmemorativas ou material promocional relacionado co evento, como mochilas, bidóns, gorras ou pulseiras. E unha segunda liña que é a destinada a contratar os servizos necesarios para a organización destas probas. En este caso, referímonos á asistencia sanitaria, servicios médicos e ambulancia, vixiancia, control de accesos, montaxe e desmontaxe, cronometraxe e arbitraxe ou servizos de difusión e comunicación. En liñas xerais, cada entidade pode recibir ata un máximo de 1.000 euros e non pode facer máis de 2 solicitudes ao ano. E teñen ata o 30 de novembro para solicitar estas axudas. Así que seguimos avanzando,
unha semana máis no noso obxectivo de convertir a Pontevedra na provincia do deporte. E seguimos. En este caso, e despois de estar esta semana en Fitur presentando a túa meta, o teu destino, imos co turismo, porque hoxe aprobamos as bases das axudas para financiar a atención nas oficinas da rede Info Rías Baixas, por valor de 280.000 euros. Destinamos 20.000 euros máis co ano pasado, onde se beneficiaron 29 oficinas, e con estes recursos, como vos dixen, que ascenden a 280.000 euros, imos financiar, por concurrencia competitiva, o custo salarial dos e das empregados públicos que presten o servicio de información e atención nas oficinas de turismo, ou ben os gastos de prestación do servicio de atención ao público e información nas oficinas. En liñas xerais, imos a conceder como máximo 14.000 euros no caso de que se subvencionen os custos derivados da posta a disposición de dúas persoas, 7.000 euros no caso de unha persoa, en calquera caso non poderá exceder do 75% do orzamento. O prazo para solicitar estas axudas será dun mes a contar o día seguinte da publicación no Boletín Oficial da provincia. Así que avanzamos nunha semana especialmente significativa para o turismo, no impulso deste sector económico tan importante para a nosa provincia, promovendo a súa profesionalización e fomentando experiencias únicas entre os visitantes. E de turismo pasamos agora ao bloque de benestar social, porque hoxe aprobamos as bases reguladoras do programa Máis Convivencia para o ano 2026, dotado con 300.000 euros, 25.000 euros máis co ano pasado. E trátase, como saben, dunha iniciativa que pretende crear espacios de participación e intercambio de experiencias ao tempo que divulga o patrimonio natural, artístico, etnográfico e cultural da nosa provincia. Está dirixido a entidades de iniciativa social da provincia e tamén ás AMPAs, as que se destinarán como máximo 1.200 euros ata que se esgote o crédito da convocatoria. E con estes recursos, os posibles beneficiarios van poder financiar gastos derivados da realización de algunha das actividades enmarcadas no catálogo Máis Convivencia, que está disponible na páxina web da Diputación e que abrangue actividades relacionadas coa arqueoloxía, coa arquitectura civil, relixiosa, popular, etnográfica e náutica, con museos, centros de interpretación e salas de exposición, co Camiño de Santiago na provincia de Pontevedra, entre outras moitas con espazos naturais. E, ademais, con estes recursos provinciais, as entidades poderán xestionar e deseñar con autonomía a súa actividade. Queremos con isto favorecer a contratación de empresas do tecido próximo e estimular a economía local. O prazo para presentar as solicitudes? Un mes, desde que se publica a orde de axudas, as bases, no Boletín Oficial da provincia. E o ano pasado gozaron deste programa 229 entidades da provincia, así que agardo que o Máis Convivencia do 2026 sexa tamén un éxito. E sen deixar de falar agora de benestar social, ímonos a Príncipe Felipe, porque aprobamos a contratación para reformar o sistema eléctrico do complexo por $500.000 de euros. Falamos de mellorar ou axeitar o centro de transformación, o cadro de baixa tensión e o grupo electrógeno neste recinto. Trátase dunha actuación que xa anunciamos no mes de decembro e que vimos de activar co obxectivo de converter a Príncipe Felipe nun proxecto cheo de futuro, no símbolo da política social da Diputación e tamén da aposta clara, firme e decidida pola cidade de Pontevedra para dotala de instalacións públicas de calidade, modernas, accesibles e sostibles. De feito, esta actuación forma parte do paquete de 5 millóns de euros aprobados a finais de ano para Príncipe Felipe, que abrangue desde a suministración de pellets de madeira para as caldeiras de biomasa, a mellora do edificio principal e a reforma
modernización integral do seu pabillón polideportivo. E deixamos o bloque social para atender e falar de concellos, para afondar en 2 convenios cos que imos asinar e favorecer os concellos de Ponteareas e Pontevedra. Comezamos con Ponteareas porque hoxe demos luz verde ao convenio para levar a cabo a creación do primeiro museo ao aire libre da vila, cun investimento que ascende a máis de 440.000 euros. Trátase dunha actuación que se marca no PSTD, no Plan de Sostenibilidade Turística en Destino Condado Paradanta, financiada con fondos da Unión Europea, un proxecto que se chama Unha terra entre ríos, e que vai a permitir recuperar e adecuar o inmoble situado na Praza Vella número 10 en Ponteareas e poñer en valor os elementos asociados á Festa do Corpus Christi, que é un sinal de identidade en Ponteareas, e vai a permitir a súa integración nun espazo museístico aberto. Así que avanzamos, Concello de Ponteareas e Diputación de Pontevedra, e reforzamos a cooperación institucional para impulsar un proxecto estratégico que contribúe á dinamización económica e turística, á conservación do patrimonio cultural e á consolidación dun modelo de desenvolvemento sostible. E de Ponteareas pasamos a Pontevedra, porque ás portas da gala dos premios Feroz que terán lugar este sábado, hoxe aprobamos o convenio de colaboración co Concello de Pontevedra para o financiamento dos premios Feroz cun investimento total de preto de 600.000 euros. Nos achegamos 300.000 e o Concello de Pontevedra 268.000 que servirán para financiar actuacións culturais e de promoción da cidade con motivo dos premios Feroz. Antes falaba dos investimentos en Príncipe Felipe e agora dos premios Feroz. Así que, novamente, este goberno provincial demostra o seu firme compromiso coa cidade de Pontevedra, co seu desenvolvemento, ca súa promoción e con espallar unha oferta cultural de calidade. Eu era o que tiña a ben trasladarvos e non sei se hai algunha pregunta que teñades a ben formular e que vos poida dar resposta. Ben, presentamos onte xoves a campaña Rías Baixas, a tua meta, o teu destino, que foi o acto central da axenda da Diputación, e a verdade que a acollida non puido ser mellor. Encheuse o stand de Galicia, porque foi no stand da Xunta de Galicia, que nos recuperamos cando chegamos aquí esa práctica, porque antes non se realizaba con nada que tivera que ver ca Xunta de Galicia, e ali se deron cita profesionais moi especializados do sector turístico e que estaban interesados polas propostas que levábamos desde as Rías Baixas, o que demostra que o interese polas Rías Baixas fora do noso territorio é enorme, que a proposta que facemos desde Rías Baixas é algo que capta o interese do sector, este ano especialmente con todo o que ten que ver co turismo deportivo, é que a presentación da nosa campaña é ano tras ano pois un dos eventos máis agardados dentro da programación non só do stand de Galicia, sino de todo Fitur. Pero, ollo, a actividade nosa non se quedou só no que foi a presentación na nosa campaña turística para o ano 2026, porque nesas 2 xornadas que estiven eu e o meu equipo, pois aproveitamos para dar a coñecer a situación privilexiada das Rías Baixas, composta por os 61 concellos da provincia, como un escenario idóneo para ver o eclipse solar. Ali tamén tivemos pois, a ocasión de promocionar, facer propostas especiais de zonas como pode ser o Deza, como pode ser o condado, a zona do condado Paradanta ou do Baixo Miño, e establecer contactos profesionais, que unha parte nos corresponde a nós, os responsables públicos, pero, sobre todo, a parte técnica do Departamento de Turismo Rías Baixas. E me consta que hoxe todavía continúan ali realizar un traballo excepcional para fortalecer o posicionamento das Rías Baixas en Europa, no mundo
enteiro, porque un dos nosos obxectivos, o ano 25, foi o da internacionalización do destino Rías Baixas, pero nós queremos seguir dando un impulso. De feito, tivemos a oportunidade o mércores de ter un encontro con público chinés. Eso nos reporta, porque ali había empresarios, estaba o embaixador de China, nun acto organizado pola Mancomunidade do Salnés, todo o que nós temos a nivel turístico é máis alá do turismo, porque aí tamén se poden falar xa de relacións comerciais de interese para a provincia, como pode ser no sector de conservas ou sector primario. En suma, que as miradas do turismo volveron a estar outra vez cara ás Rías Baixas, e a presenza nosa en Fitur, a presenza de Rías Baixas, sírvenos para confirmar que imos polo bo camiño, que as Rías Baixas teñen marxe para medrar, facendo de xeito sostible e seguindo apoiándose e impulsando a descentralización e desestacionalización, e que o deporte é un trampolín ideal para avanzar como provincia e para avanzar neso que buscamos, a calidade, a sostenibilidade e tamén a internacionalización. Ben, pois se non hai ningunha pregunta máis, insisto, desculpas polo retraso e moitas grazas. Bo día.